Ben, boa tarde a todos e a todas. Boa e chuviosa e tormentosa tarde. A verdade é que sois uns valentes e unhas valentes todas os que estades aquí. En primeiro lugar, facer referencia ás dúas pezas que acaba de interpretar aquí Sergio Iredia, que por unha banda é Emigrantes Celtas, de Manuel Quiroga, e a sonata número 6 a Manuel Quiroga de Eugén Isaí. En primeiro lugar, antes de comezar cos saúdos, bueno, como aquí podedes ver a miña dereita, pois hoxe contamos cunha intérprete de lingua de signos da organización SOGA, pois que queremos facer pois un acto que sexa o máis inclusivo posible e que para a xente con dificultades auditivas pois poida participar do mesmo. Boa tarde a todos e a todas, autoridades presentes, deputados e deputadas, vicepresidente, presidenta, alcalde de Pontevedra, traballadores e traballadoras do museo, amigos e amigas. Benvidos a este acto de recoñecemento que imos desenvolver para conmemorar o que foi o premio á cultura galega no apartado de Patrimonio Cultural que acaba de conceder a Xunta de Galiza ao Museo de Pontevedra. Unha distinción que reforza, se cabe máis, o papel que na cultura da provincia vai ter este ano do patrimonio que imos desenvolver no eido cultural. Para este deputado que lles fala, foi unha honra estar presente no solenne acto que serviu para recoller o galardón, e no que este goberno provincial quiso que fose o actual director do museo, Carlos Valle, o encargado de recollelo e de intervir no mesmo. Non só polo peso desta persoa en sí, na vida orgánica do museo, senón tamén por representar os máis de 60 traballadores e traballadoras que fan posible que esta institución, na que hoxe nos atopamos, sexa un referente diario. Neste aspecto, queremos insistir nunha cuestión fundamental á hora de interpretar este recoñecemento. Falamos de potenciar este museo como garante do pasado, do presente e do futuro, tanto da cultura da provincia de Pontevedra como de Galiza en xeral. Porque este é un museo que representa moi ben o pasado. Bebemos dun pasado cunha institución que celebra no 2017 90 anos de historia. Un 30 de decembro de 1927, tres deputados do goberno de Daniel de la Sota, o boués como este que lles fala chamado Gaspar Masó, César Lois e Alfredo Espinosa, fixeron a proposta para a creación do Museo de Pontevedra. Baixo a dirección política do propio Daniel de la Sota e tendo como director técnico a Casto San Pedro, que cun padroado no que tamén tiña presenza relevantes persoeiros da cultura pontevedresa e galega como Castelao, Sánchez Cantón, Losada Diéguez, Argenti, Álvarez Limensis, Millán, Riestra, López de Vallina e Filgueira Valverde. Naceu aquel día unha institución que recollía o testemunho da sociedade arqueolóxica. Pero este é un museo de presente tamén, un presente que está sendo intenso, como podemos dar fe nestes últimos 20 meses que levamos exercendo aquí o goberno da Deputación. Houbo dúas grandes exposicións de Castelao, dentro do ano Castelao, ademais de outras moitas que cada unha destacou pola súa calidade. Sí que me gustaría destacar dúas, precisamente as dúas últimas, que serviron un poquinho para traer a autores que son relevantes hoxe en día, como Miguel Ángel Prado ou Surso Lobato, que achegaron novos públicos ao museo. Creo que ese aspecto é un dos aspectos máis importantes que debemos destacar, que é a creación de novos públicos e a consolidación dos públicos que xa temos consolidados de moitos anos. Pero, bueno, non todo o museo non é o presente do museo non é só que se expón aquí tanto neste edificio como nos outros. É un museo que ademais fai unha labor de asesoramento aos concellos da provincia, é un museo no que se desenvolven moitas e moi variadas actividades, e hai que destacar para iso que ante todo, para desenvolver todas estas actividades, todas estas exposicións, pois hai que destacar a todos e cada un dos traballadores que eu creo que son partícipes deste galardón, todos os que puderon asistir aquí e os que non puderon asistir, pois eu creo que merecen un aplauso que debemos darlle entre todos e todas. Pero ben, como dicía ao comezo, este museo tamén ten que ser futuro, porque non pode ser un estamento estático, nin vivir só dun pasado glorioso ou dun presente tan importante. Precisa ver cara a futuro, un futuro que pasa pola apertura de novos edificios, que permanecen pechados e a súa reformulación. Para iso xa estamos traballando para que esa sea unha realidade a partir deste ano 2017, un ano importante, como ben dixen antes, por ser o ano do patrimonio. Manter a esencia por apostar por novas fórmulas, novos formatos, ese ter que ser o noso reto. Para iso estamos traballando xunto á dirección do museo
e estamos pensando xa en ideas futuras, como a creación dun Consello Asesor Técnico sobre o que pilotar, digamos, o que será o Museo do Futuro. Non un Museo do Futuro de 5, 10 anos, senón un Museo do Futuro de cara a 20, 30 anos. Porque creo que temos un traballo importante por desenvolver, e é que este museo non signifique só un museo da provincia de Pontevedra, que sexa un museo galego 100%, que sexa un museo que sea considerado un Museo Nacional de Galicia, e eu creo que entre todos e todas podemos conseguilo. Por último, e antes de rematar, permitidme que remate cunha frase que pronunciou Carlos Valle na entrega do premio e que creo que é moi significativa, digamos, do espírito que hai nos traballadores e nas traballadoras do museo. Este museo basea o seu éxito no amor, no traballo e na constancia. Por iso, todo o que se ten andado na súa consolidación e todo o que se vai a andar no futuro, pois para que siga crecendo e siga sendo un referente, eu creo que vai depender un pouquiño do traballo de todos e de todas e de que realmente todos e cada un dos que aquí traballan e todos e cada un dos que se sinten representados por esta institución sigan traballando a prol desta grande institución. Nada, moitas grazas a todos e a todos e deixo-vos agora coa música de raíz e a vez contemporánea de David Salvado. Grazas. Boas tardes. E aunque veño por aquí, non veño por facer mal. Veño por me a divertir con xente do meu igual. Con xente do meu igual. Ai la la la, ai la la la. E abrella fenda, e abrella fenda, somos un río de sombras que di fervenza, que di fervenza, que di fervenza. Abrella fenda e que beban, abrella fenda. Preciosa, donde me levas? Eu xa non teño vontade para esquecer os teus ollos, para quererte a metade, para quererte a metade. Ai la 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 la, lela lela, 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 lela lela. Viro acompañando o vento, miña sombra dobra o corpo. Un lobo famento voura, triste vaime, triste volto. Triste vaime, triste volto. Ai la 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 la. Lela lela, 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 lela lela.
Como un lobo tamén vouro, como un lobo vou e volto. Emboscado miro dentro, un bo peito diré odio. Un bo peito diré odio, ai la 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 la. Todos, lela lela, lela lela, lela lela y lela lela, y lela lela, lela lela, lela lela y lela lela. Cantade sin medo. Preciosa, donde me levas, eu xa non teño vontade para esquecer os teus ollos, para quererte a metade, para quererte a metade. Ai la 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 la, e ai lela lela, lela lela, lela lela, e lela lela, lela lela, lela lela. Lela lela y lela lela, lela lela y lela lela, lela lela y lela lela, lela lela, lela lela, lela lela y lela lela. Gracias, museo. Boa tarde, Presidenta da Deputación, Vicepresidenta da Deputación, Alcalde de Pontevedra, deputadas e deputados provinciais, traballadores, traballadoras do museo, outras autoridades e representacións, que como non teño luz non podo identificar, miñas donas e meus señores. O pasado 23 de xaneiro, nun acto moi concorrido celebrado na Cidade da Cultura en Santiago de Compostela, o Museo de Pontevedra recibiu o Premio da Cultura Galega 2016 no apartado de Patrimonio Cultural. Nas palabras de agradecemento que tras a entrega do galardón pronunciei en representación da entidade e por delegación da Presidenta da Deputación e do Deputado de Cultura e Lingua, comecei recordando a súa orixe e o seu paulatino desenvolvemento. Creo que é necesario reiterar esta tarde, en Pontevedra, no mesmo museo no transcurso dun acto tan especial como o que nos convoca, os datos esenciais dun proceso que comezou, como acaba de recordar o deputado de Cultura Xosé Leal, hai 89 anos, o 30 de decembro de 1927, data da moción que propiciou, baixo os auspicios da Deputación Provincial, o seu nacemento, se ben, no caso de que tomásemos como referencia o 24 de setembro de 1894, data da creación formal da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, pois este é o fundamento, a base sobre a que se alza e proxecta o museo, este sería xa máis que centenario. Serían exactamente 112 anos, 4 meses e 11 días os que nos contemplarían. O Museo de Pontevedra, tamén ben de ser recordado, puxeron en marcha un grupo de persoas de idades, formación, profesións e ideoloxía moi dispar. Daniel de la Sota, presidente da Corporación Provincial que promoveu a súa creación e, por tal motivo, presidente tamén do organismo, un padroado ao que se lle encomendou a xestión da súa vida cotiá, Castro San Pedro, director da nova entidade, antes fora presidente da citada Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, Antón Losada Dieguez, catedrático de Psicoloxía, Lóxica, Ética e Fundamentos de Filosofía, pois así se chamaba a cátedra que el desempeñaba no Instituto da Cidade. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, de profesión funcionario do Instituto Xeográfico Estadístico, de vocación artista, escritor e político. Francisco Javier Sánchez Cantón, daquela xa subdirector do Museo do Prado, en Madrid, ou Xosé Filgueira Valverde, un mozo recén licenciado en Filosofía e Letras e en Dereito, cando, en xaneiro de 1929, se constitúe formal e oficialmente ese padroado reitor. Ubicouse o museo nun fermoso edificio do século XVIII situado no corazón do núcleo histórico da cidade de Pontevedra, entre dous complexos construtivos que facían explícitos momentos especialmente significativos da súa densa historia. O convento dos franciscanos, en cuxa igrexa repousan
os restos de Paio Gómez Chariño, o almirante poeta do século XIII, e o vello colexio dos xesuítas, no que moi a principios do século XVIII aprendera as primeiras letras un dos grandes sabios do seu tempo e de todos os tempos, Fray Martín Sarmiento. Os que puxeron en marcha o Museo de Pontevedra sabían que un organismo desta natureza, ademais de contar con obras ou materiais para mostrar, as e os que se exhibían o día da súa inauguración, o 10 de agosto de 1929, véspera da festa grande da cidade da Virxe Peregrina, eran xa moi valiosas tanto en clave pontevedresa como galega, española e mesmo internacional. Eses fondos, e o que se pretendía con eles, implicaban que o museo debía ser tamén un centro de investigación. Iso explica, por exemplo, que posuíse xa desde eses primeiros momentos unha biblioteca especializada, un arquivo documental e un arquivo gráfico, ámbitos, os tres progresivamente enriquecidos, e tamén un espazo para a educación e a difusión do coñecemento. Estes criterios de actuación, parte consubstancial hoxe do ser dun museo, de calquera museo, non eran habituais nos anos que comentamos. Pensemos, para valorar esas previsións dotacionais como se merecen, que faltaban aínda 17 anos, insisto, 17 anos, para que se crease o ICON, o organismo nacido especificamente para impartir doctrina sobre o ser e a esencia destes centros que hoxe forman parte indisociable da nosa paisaxe cultural máis inmediata. Desde a súa fundación, o Museo de Pontevedra non deixou de crecer físicamente e de incrementar e enriquecer os seus fondos arqueolóxicos, artísticos, bibliográficos, documentais e gráficos, con frecuencia froito da doazón de moi xenerosos benfeitores, coñecidos uns, anónimos outros, todos, en calquera caso, esenciais. Consta hoxe de 6 edificios que o convirten, como teño salentado con reiteración nas últimas semanas, no máis grande de España dos que posúen o seu perfil de base provincial e atesoura, por outro lado, unhas coleccións, dato que tampouco me cansarei de repetir, que permiten, sen sair dos seus límites físicos, documentar, sen lagoas significativas e con pezas estelares en moitas ocasións, a evolución das manifestacións artísticas no cuadrante noroccidental da Península Ibérica desde os tempos máis remotos, 400.000 anos, ata a actualidade. Sorprende fora das nosas fronteiras e tamén, cunha certa frecuencia entre nós mesmos, que este tesouro histórico artístico se localice nunha cidade non grande, algo menos de 83.000 habitantes. Supoño que o alcalde non me deixará mentir. Segundo o derradeiro censo, ten o concello de Pontevedra, algo máis de 50.000 o seu centro urbano. Pois ben, esta cidade, ubicada no extremo noroccidental da Península Ibérica, nos confíns de Europa. Ten esta anomalía, pois como tal cabe definir tan notorio desfase entre proxección e poboación. Algúna explicación non a ten se pretendemos encontrala en fundamentos de carácter legal, si se nos trasladamos ao ámbito dos sentimentos, das querencias, das vontades, dos principios, mesmo da ética no traballo. A clave está en conceptos que se condensan e resumen en 3 palabras, recordadas por min hai uns días en Santiago e lembradas tamén hai uns minutos por Xosé Leal, nese acto que antecedeu ao de hoxe. Son as palabras que foron escritas en 1950 por Francisco Javier Sánchez Cantón, nomeado no seu día, por certo, director honorario do Museo de Pontevedra. Son esas palabras inseridas no derradeiro parágrafo dun fermoso libro monográfico sobre o museo, pequeno na forma, pero moi grande polo seu contido, de lectura recomendable aínda hoxe, mario tempo transcorrido desde a súa aparición, as seguintes: constancia, bastante; traballo, moito; e amor, moito máis. Teñámolas en conta, apliquémolas no noso día a día en cada un dos ámbitos no que nos encontremos. O Museo de Pontevedra, se así o facemos, seguirá medrando, continuará recibindo recoñecementos e, sobre todo, permitirá que o conxunto da sociedade na que se insire e a que se debe se sinta orgulloso da súa existencia. Non faltará, para que iso así suceda, o esforzo de todos cantos aquí traballamos, dos que vivimos o seu acontecer cotián, pois nesta intrahistoria áchase tamén un trazo particularmente valioso do ser, da esencia máis íntima do Museo de Pontevedra.
A práctica totalidade do seu equipo técnico, incluído eu mesmo como director, recibiu a súa formación específica no ámbito no que traballa na propia entidade. Son produto da súa canteira. Non é esta unha singularidade menor da casa que esta tarde nos acolle. Moitas grazas. Boa tarde a todas e todos. Non sei se explicar antes ou non. Imos tocar en realidade dúas pezas. A primeira chamase Pretéritas Perfectas e existe. E a segunda non existe ata que non a cantemos. Estimo que hai 1 millón de carmiñas navegando polas rúas, amansando as cebras do paso de peóns. Estimo que hai carmiñas pola praza que non levan media calada, pero aínda saben bailar. Se espara o sol polas mans, din que aínda teñen gorxa bondo pra cantar, din que non lle teñen medo a noite fuxidía, nin frío nin calor, din que aínda seguen cantando, sí señor. En bailar Carmiña, Carmiña, Carmela. Estimo que hai 100.000 Carolinas namorando as esquinas co vaivén da súa saia. Estimo que lles custou algúns anos poder dicir aquí estamos e non dar explicación. Din que aínda lles preguntan con quen andan a bailar, din que xa non son Penélopes mirando para o mar, que non lle teñen medo a noite fuxidía, nin frío nin calor, din que aínda seguen bailando, sí señor. A Carolina é unha tola, que son unha existencialista da miña propia existencia,
Creio máis na arrogancia das pintas que na propia asistencia. Un día rachan a pata e 15 despois sai outra. Sempre hai remedio para o tempo de treboada. As ervas de corpus, un pouco de fiuncho, xenxibre, 3 graus de misericordia e unha espadana á beira do río. A espadana é unha erva extraña que nace en redondo, un corpus complexo. Cóntame por que telos ollos descatalogados. Cóntame por que andas camiñando na auga de todos os lagos. Por que tes armas para abril con toda paciencia. Porque es unha existencialista da túa propia existencia. En portos máis abrigados descansemos un no outro. Ollando detrás do ceo, pregunto para non ter que responder. Que gosto verte voando alá no mar, sendo acróbata, meu carrán. Nas laxes quentes de agosto mimaremos os nosos corpos, con calma, pouquiño a pouco, xuntarse de vez en cuando, nada máis. Igual se xuntan os barcos lá no mar, sendo acróbata, meu irmão. O señorito no baile ten que beber da paciencia. Unha vez bebida toda, xa non cambio de parella. Por que te debuxas sempre ao teu lado? Por que sempre miras mirando de ciello? Eu navego polas esquinas destas cadeiras. Dentro do peito o teu lado é sempre vermello. Déixame tocarte esas mans, que cando te vexo en ti se debuxan todos os veráns. Por que non me achegas o teu lado esa alma rota? A lúa é de vidro e eu bebo sempre desa túa copa. Brilla no meu corazón un infinito brao. Levántome cada mañá para conquistar un paso, ausencia, figura. Para conquistar, brilla no meu corazón un infinito verán. Selecciono, escollo, dimítome, deixome levar polo acaso. Camiño sobre augas mansas, equilibrista do ton e o son. Por que nunca vexo a partir dos teus ollos? Por que sempre ando a pata coxa e nunca me mollo? Ai, cóntame, por que nunca es auga de maio? Por que ainda que eu vaia voando, ao fin sempre caio? As luces apagan, as velas e tremo, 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 tremo. Non quero moverme, en cambio suspiro e tremo, tremo, tremo. A fin eu cabo un anaco de alma, sempre queda morta. Eu vou sempre reta, nunca chego a meta, a senda está torta para min.
cartaces a 4 nos postes da luz cheos de agrafos. Non hai maior tortura para un velorio que os millores de agrafos machucando o teu nome. Ágrafos de ferro, daqueles que enferruxen. Pon ágrafos de aso inolvidável nos ollos para que non che enferruxen. Poderás cantar mellor enfechado, cantante caracol. Fío as miñas teas que pronto se ausentan. Camiño cantando, son un caracol, nunca serei máis lenta. Preparo as luces deste sol por que nos despide entre a xente. Inda que non pare, sempre a digo adeus, hai un adeus valente. Dime, ai, cantas veces miraches no branco un papel a 4 que sempre barreira, que sempre atranco. Cántame lucida no medio da vida como se estiveses, mirándome toda, erguendo o sangue como se estiveses. Como che vou dicir adeus se tes a lúa unha olla da túa e nos ollos teus? Como che vou dicir adeus se estás dormida? Dicirche ai hola e dicir adeus para toda a vida. Dicirche ai hola e dicir adeus e dicir adeus para toda a vida. Felipe Villar. Non se ve moi ben aquí. Bueno, boa tarde a todos e a todas, especialmente a querida presidenta, que non se me cele polo de onte. Tamén o vicepresidente da Diputación, diputado de Cultura, señor director do Museo, traballadores e traballadoras da Casa, autoridades presentes, queridas amigas e amigos. Bueno, é un placer para min como alcalde de Pontevedra transmitirlles en nome de todos os veciños e veciñas de Pontevedra os máis entusiastas parabéns que esta esgrebia institución merece. Na hora de recibir este Premio Nacional da Cultura Galega e tamén de todos os premios que día a día recibe de cada un dos seus visitantes, investigadores, técnicos, funcionarios e responsables. Porque un museo como o noso é un premio en si mesmo, un auténtico cofre vivo e aberto no que se garda, conserva, restaura e exhibe moita da nosa memoria colectiva. Esa memoria que canto máis coñecemos, mellores personas nos fai. Sen dúbida, falar despois de persoas como as que me precederon ten o risco de lugares comuns e de repeticións, mas é imposible non lembrar nesta hora a Castelao e os seus contemporáneos que tan ben concretaron coa súa obra o seu amor por Pontevedra e o seu orgullo de galegos e polo que fomos, polo que somos e polo que seremos nós e para o mundo.
Hai xa 90 anos fundábase o Museo de Pontevedra, herdeiro da Sociedade Arqueolóxica que nacera en 1894 coa misión de defender un patrimonio cultural amenazado. Grazas a esas persoas avanzadas ao seu tempo, conservamos hoxe o anaco do convento de San Domingo, un auténtico sinal de alerta sobre a destrucción do patrimonio arquitectónico a finais do século XIX, que acabou coas torres arcebispais e a muralla de Pontevedra, as máis elocuentes pegadas medievais. Casto San Pedro, Castelao, Argenti, Sánchez Cantón, Daniel de la Sota, Álvarez Limeses, López de la Ballina e Filgueira, Raimundo Riestre, José Villán, que me quedaban atrás, foron o gran xérmolo do seu padroado, naquela época ilustrada que foi Pontevedra, que foi a Pontevedra do primeiro tercio do século XX. Despois de décadas de resistencia e expansión, o noso museo chega a hoxe en día como un gran centro cultural cheo de posibilidades para contribuir a engrandecer aínda máis a cidade coa que recíprocamente se alimenta. Hoxe, ninguén dubida que se trata do Gran Museo Nacional de Galiza. Pola súa riqueza, pola súa variedade, pola súa misión, pola súa actividade científica, polo seu legado, polos seus fondos e os seus donantes, este museo é o mellor e recolle a esencia, a arte, os símbolos, a variedade inmaterial e artística do noso milenario país, contraforte da nosa riqueza cultural e bandeira da nosa memoria colectiva. Estou seguro de que nesta nova etapa os seus novos responsables contribuirán definitivamente a situar o museo no lugar prominente que debe ocupar. Pola súa enorme importancia e pola súa relevante potencialidade, está chamado a ser un facho sempre acceso na promoción e no posicionamento de Pontevedra como foco cultural na Galiza de hoxe. Desexo que, en paralelo á dimensión internacional que nos últimos tempos alumea a nosa cidade, en paralelo ás tendencias que vai marcando Pontevedra na calidade urbana e os modos de vida contemporáneos, o museo saiba situar no mapa a súa enorme potencia artística, documental e divulgativa, como sobranceiro centro de arte e historia que é, e como un produto turístico de primeira magnitude no ámbito cultural. E aproveitando que vimos de celebrar o ano Castelao, fago así mesmo votos para que este símbolo creativo, político e artístico do país poda encher de vida moitas páxinas do museo, da cidade e de Galiza, sumando a súa figura e aproveitando a súa fama, a súa forza e o seu poder simbólico como unha das principais magnitudes deste centro cultural tan potente en todas as súas dimensións. Parabéns, amigas e amigos, por este premio e por todos os que foron e serán, seguros de que o camiño a percorrer no futuro servirá para recuperar esa luz que levou aos seus fundadores a promover a súa preciosa iniciativa da que hoxe os pontevedreses nos sentimos tan orgullosos. Parabéns, Museo de Pontevedra, parabéns, Pontevedra. Moitas grazas. Eu sigo a procura desas necesidades que me fagan esquecer a insignificancia dun mundo de continuo esquecemento, de retrocesos, de mortos. Posúo centos de cadernos onde apunto as palabras que descoñezo, os sentimentos que experimento por primeira vez, as cancións que invaden o meu corpo en forma de arrepíos, a vida anotada como a punto de fuga, pero nunca nas últimas páxinas. Ese círculo creado por min nunca se pode pechar.
Unha breve biografía de min estaría composta polo meu corpo, futura cinza en constante evolución, libros, camafeos e chaves antigas que tentan seguir mantendo vivo, de momento, ese fogo que aínda se mantén prendido. Témolle a inundación. Convértome polas noites nunha ave que goza co contacto das paredes. Cos ollos pechados ou dormida, debuxo co meu tacto e nel os recordos que me manteñen viva, a miña esencia, a confluencia do pasado, da que son resultado, un froito aínda non maduro, un lapso, unha conxunción causal. Eu, proxectada diante de min, nun espello no que non me contemplo, porque temo abrir os ollos e non atoparme na superficie. Durmo, e as plumas do pretérito xa dormen en min. Hai alguén aí? Hai alguén aí? Hai alguén aí? Hai alguén aí? Gustaríame obter calquera voz como resposta e relatarlle que a figura do mar se instalou agora na miña face, que a súa estación preferida para emerxer é a nocturnidade, e tamén que a dureza metalúrxica deste somier doe contra a miña carne, mais tan só acode a min o meu propio rumor, como se todo isto non fose nada máis ca un espello. No mar non hai espellos. Non existe lugar no que procurarse que non sexa esta auga que só reflicte noite e medo. Desvío illas de luz que me falan dunha carne que eu non quero coñecer. O mar tamén é perda. Eu sei do descoñecido, mais comeza a non haber palabra para a sede das miñas falanxes en expansión. Por elas procuro a fondura e a fondo, escarbo, cravo os dedos na terra que os envolve un a un co fío do líquido máis grávido e menos azul. E despois de tanto desterro, a hedra québrame atroz todas as unllas e na superficie rompe o mar como ao espello que non é. Atopei o lugar exacto para a desmemoria e fíxenme cerebro que se destrenza e que separa os beizos para trousar a dor da súa andaina. Pintamos con noso sangue os cruceiros para manifestar que calquera camiño doe. En todas as sendas, todos os corpos son derrubados nalgún tramo polos fillos dos fusiladores. Eu, hoxe, volvome únicamente verticalidade e esquezo o mapa da miña biografía, mistúrome coa pedra, a agardar polos paxaros que teñan o poder de falar do que non ten fin. E, mentres tanto, a hedra comeza a apropiarse do que xa non é, mentres ao lonxe todos berran o meu nome. O paso do tempo é a auga. A auga é a medida de todos os tempos, as ondas que ondulan o corpo como terreos en excavación e sen nome. O que non se nomea non existe. O que non é coñecido polo mar aquí non ten nome. Mentres eu reconstrúo a miña identidade, unha onda berra alén, Antioquía. Mais eu non podo responder á chamada. O meu corpo xa deixou atrás a súa antigüidade.
Pousar o pé na folla máis alta da árbore. Extraer o esqueleto e sostelo polos pulsos. Colocar todos os cristais rotos no punto exacto entre a lingua e o padal. E de súpeto berrar todo o ruído que ata agora calei. No mar, a calor é constante. Non vai frío onde as ondas berran como nos chamamos. Cala a furia cando aparecen os suxeitos. Mais esta auga non. Aquí non hai onda porque todo noite, quietude e negrura. E a calma estremece porque é aquí onde irrompe sempre o puñal. Ningún lugar dorme cando é noite, ningún lugar dorme máis ben cando é esta noite. O mar engule o meu corpo unha e outra vez. Illas solagadas en identidade cos ollos cegados polo líquido. Como procurar así onde se comezou a derramar o meu nome? Na chegada, o arrecendo da cidade inxéctame directamente nas súas veas. Eu detecto as miñas pegadas en recantos aos que bautizo con nomes de cicatriz. Pecho os ollos, escoito a lembranza do mar onde só hai cementos e residuos dunha vida insomne. Fracasei. Enfrasquei a dor da travesía cando quizáis debería ter enfrascado o mar. A dor é, sobre todo, aquí. E o desexo de abrir esta voz e mostrarvos a palabra soidade rómpese cando o substantivo se impón sobre todos os outros. Malia todo, a beleza da despedida non deixa lugar para un novo desterro. No inicio, a pureza enchíame ali no comezo de min, mas despois todo se torceu, zigzags, curvas, serpes. Deixei de ser eu para converterme na miña propia pedra. Cada punto, unha historia putrefacta, retorcida, contaminada e velenosa. No medio da miña propia espiral, fun envexa, corrosión, e cando me dei de conta, intentei xirar sobre min co fin de atopar o meu comezo. Mais eu me retorcía, perdida. Nada tiña inicio, nin tampouco fin, e viñera eterna. E así permanezo neste remuiño persoal, bicando as verbas leitosas e escumosas que eu mesma me entrego a través do ar. Non respiro, lambo, e si, tamén gozo. Avanzo absorbendo a miña furia, empregándoa na miña contra, volvéndome o meu propio antónimo. Confío en que todo estoure para volver comezar, gozar de novo desta miña esquecida pureza, unha verba que non existiría de non ser por esta carraxe, esta liña envolvente, fatal, hipnótica e infinita que me define. Graciñas. Boas tardes. Cando hoxe cheguei a este gran museo de Pontevedra, me atopei na porta de entrada co director do museo, con Carlos Valle, co delegado de Cultura, con Xosé Leal, e lles decía que hoxe unha desas tardes de sofá, manta e libro,
e que ten moito mérito que nun día como hoxe pois, os teñades achegado ata aquí. E me decía Carlos Valle que aquí é que hai moitas e moitos fans, así que as fans, os fans do Museo de Pontevedra, moitas gracias. Un saúdo moi especial ao alcalde de Pontevedra. Sí, certamente estou moi celosa, alcalde, porque eu creía que o idilio tiñas coa Diputación de Pontevedra. Espero que así sexa e que así continúe. Boas tardes ao vicepresidente da Deputación, ao delegado de Cultura, a Xosé Leal, o meu admirado e querido Carlos Valle, a todas as traballadoras e traballadores do Museo de Pontevedra, a todas e a todos os deputados que hoxe están aquí presentes. Hoxe é un día moi importante para a cidade de Pontevedra, para toda a provincia de Pontevedra, para Galiza, porque hoxe estamos nun acto de celebración do Premio da Cultura Galega ao Museo de Pontevedra. Un premio merecido, un premio que recoñece a andaina do museo provincial máis importante de toda Galicia, pero tamén de toda a península ibérica. Por lo tanto, un museo que é unha referencia. Por lo tanto, era doado que se lle dera este premio da cultura galega a este museo, que significa o recoñecemento todo o noso patrimonio cultural. Un museo que non se estanca, que medra, que está vivo e que, conservando o seu grande pasado, a súa longa trayectoria, aquí relatada por todos os que interviron antes Camín, sin embargo, ten hoxe tamén un grande presente, pero sobre todo está traballando para debuxar un grande futuro. Un museo que baixo a dirección do académico Carlos Valle e co esforzo, dedicación e implicación de todas as súas traballadoras e os seus traballadores, aos que lles quero expresar a miña máis sincera gratitude. Estou segura de que vai dar moito, vai seguir dando moito que falar. E hoxe lle teño que facer un recoñecemento aos promotores deste museo. Fai xa 90 anos, pero lles teño que facer un recoñecemento aos traballadores de hoxe en día e tamén o delegado de Cultura, porque moito máis aló do traballo que desenvolven teñen un enorme compromiso. Non hai horas para traballar polo Museo de Pontevedra e polo todo o que significa. Realmente, elas e eles son os protagonistas deste acto de celebración. E non son palabras tópicas que se dicen cando hai un acto como este, sino que, querido Carlos Valle, no teu nome a todas as traballadoras e traballadores, son palabras sentidas de un grande recoñecemento a un traballo que toda a provincia de Pontevedra te recoñece, inda que non sempre os tempos son igual de felices. Tamén nas trayectorias hai momentos máis difíciles, pero ti sempre fuches capaz de loitar por este grande museo de Pontevedra. E hoxe celebramos ese premio, e o celebramos da forma en que hai que celebrar un premio ao patrimonio cultural. O facemos con música, o facemos con poesía, o facemos con audiovisual, o facemos con danza, o facemos, en definitiva, co talento que hoxe hai na nosa provincia. Permitídeme que o fago sempre, e hoxe tamén o quero facer, que saliente o talento femenino que temos na nosa provincia, que hoxe podemos disfrutar aquí arriba. Recoñezo, sin dúbida, o talento masculino,
pero o talento femenino sempre está máis invisibilizado. Eu o quero poñer en valor, porque temos a grandes mulleres que están resaltando e facendo que a nosa cultura volva de novo a ter un grande resurdimento. Así que, mulleres da cultura, que honor que estedes a representarnos tan ben. Eu quero rematar sinalando que a cultura na provincia de Pontevedra, na cidade de Pontevedra e na Galicia está cargada de futuro, que estamos máis vivos que nunca. A nosa lingua, o noso patrimonio, a nosa cultura. Así que hoxe é un día moi grande para todas e para todos. Moitas gracias por acompañarnos. Gracias. Piñeiro, dame unha piña que che darei un piñón, Moreno, dame unha aperta da raíz do corazón, aire nena, aire nena, aire nena, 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 aire nena, aire nena, aire nena, nena, nena. A folla do castiñeiro cando está verde non roxe, chamanlle tempo perdido andar atrás de quen foxe. Aire nena, aire nena, aire nena, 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 aire nena, aire nena, aire nena, nena, nena. Non me mires de reollo, que mirada de traidor. Mírame cariña cara, que miradiña de amor. Aire nena, aire nena, de nena, nena, nena. Aire nena, aire nena, aire nena, nena, nena. Para bailar lo maneo, para o maneo bailaré. Para bailar lo maneo, vivan os da beira mare. Are nena, aire nena, nena, nena. Aire nena, aire nena, aire nena, nena, nena. Aire nena, aire nena, aire nena, nena, nena.
Chama, nena, y a bailar, chama, nena, y a bailar, chama, que enche parecerá, y a min, déixame quedar, a min, déixame quedar, ai, la, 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 ai, la, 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 la. Que ben baila yo dacha que tiña lonja, inda bailaba mellor se a tubera redonda. Lere lele, lere lele, lere lele, ay lere lele, lere lele, ay lere lele, lere lele, ay lere lele. Ahora que me puxeron a pandeireta na man, se me quentan a cabeza, toco daqui a mañán. Ahora que me puxeron a pandeireta na man, vou a dar a despedida, vou a dar o parabéns, vou a dar a despedida que me dan a min tamén. Que me dan a min tamén, ai la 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 la, ai la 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 la. Palmas, yelele, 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 Gracias. Daniel Pardo, Rosy Leiro, un placer, gracias.